para falarnos desta película e dos seus últimos proxectos tamén. Pero se vos parece, empezamos polo rapto máis famoso deste último Nadal. ¿Ya estamos otra vez? ¡Ven pa' acá, hijo! O te portas como Dios manda o te quedas sin patinete. Vaya, otra vez la madera. ¡Alto! Sí, a la Guardia Civil, no te digo. ¡Me he dicho que te detengas! ¿Qué? ¿Me vas a quitar los puntos? Holy Night, unha película que se estreaba este decembro nas pantallas galegas e que parte dun suposto, en principio, sorprendente, que é o rapto do neno Jesús Juan Galiñanes. Que ideas tendes, Desaparece o neno, por un lado para os reis é unha traxedia, porque non teñen a quen levarlle os agasallos, pero tamén desaparecen os agasallos de Papá Noel xunto con Rudolf. Por tanto, vamos, ambos teñen un problema serio para repartir os seus agasallos este Nadal. E a culpa de todo isto ten unha ovella negra. Efectivamente. Casi sempre, unha ovella negra. A ovella negra non podía ser de outra cor, efectivamente é a culpable. O tema é que ningún, vamos, van a montar unha boa por atrapar a un culpable no outro bando, cando realmente esta ovella é a verdadeira culpable. Os nenos gustoulles, os pais creo que tamén, porque ten moitos guiños para adultos. Ti comentabas no teu blog que cando esta película se exhibiu no Festival de Málaga, creo que era, dicías é a primeira vez que van a ver os nenos, e claro, os nenos todos xuntos dan medo, decías ti. Sí, non, a ver, é que impoñen un pouco. É que realmente cando testeas a película, bueno, primeiro, pois, a xente do equipo, todos somos moi críticos co traballo, vemos se as texturas están ben, se a luz está ben, pero realmente cando te enfrontas ao público de verdade, cando te enfrontas aos nenos que son absolutamente sinceros, non van a dicir, es que as texturas están ben, non, eles, vamos, eles o que ven é se a historia les gusta ou non les gusta. En Málaga tiñamos ese reto, ese primeiro reto de vela con nenos e con pais tamén, que importa moito que os pais tamén lles gusta a película, porque, ao fin, os pais tamén son quenes levan os nenos aos cines, teñen que pasalo ben. E agora fálame de ti, do que supuxo para ti, porque levas anos metido neste proxecto, nesta película que pasou por todo tipo de avatares, de accidentes que impediron a súa distribución. Por fin chegou ás salas, e eu non sei se ese por fin foi un suspiro de alivio ou non. Resulta que aínda sucederon máis cousas despois desa presentación nas salas, e que iba a ir aos Goya, e tampouco vai poder ir. Holy Night é un proceso infinito, é dicir, non acaba nunca. É dicir, este ano estreamos a película, vamos a, por fin, levar a peli aos Goya, un pouco, bueno, pois para todo o equipo é a maneira, non, pois tamén de ver o proxecto que chega a algures, e de repente, bueno, pois os Goya non podemos por un papel, porque facemos malas cousas, inclúeme, non sei moi ben por qué, pero se fan malas cousas porque, bueno, pues estamos falando... Un problema administrativo. Estamos falando de que non hai productora, que decir, Digra non existe, por tanto, non hai ninguén que realmente poida responder do tema de producción. Juan, non podes decir este ano, pero podes decir por ano que ven. Sí, porque realmente o que ocorre, simplificando un pouco, o que ocorre é que Holy Night non está oficialmente estreada a efectos do ICA. Claro. É dicir, a película se estreou, cumplía as bases porque eran os 7 días consecutivos que pide a Academia, pero isto non chegou ao Ministerio, e ao non chegar ao Ministerio por un papel, pois non temos a posibilidade de presentarnos este ano aos Goya cando De feito, estábamos... tiña que haber 4 candidatas e só quedaron 3, unha delas tamén galega, a Tropa de Trapo. Bueno, falemos de outros proxectos, de outras cosas que xa tes feito, os traballos tamén, porque pasaches desta longa de animación a unha curta dramática, dura. Moi dramática, moi dura. 3 - 1 = 0, con Xosé Barato e Sí, Mónica Bukusic, intensos hasta de principio a fin. É moi intensa a curta, foi moi intenso o traballo, os dous están absolutamente brutais, a historia tamén o é. De feito, sí, pois eu paso dunha película de Nadal, dunha película para nenos, unha película amable, un pouco gamberra, pero amable, a unha historia, bueno, pois desas que te sobrecollen, que te deixan mudo ao final. Podemos decir, bueno, que é unha familia que se rompe, unha parella,
que se rompe despois dunha perda importante, non? Sí, Que pasan un agora proceso... xa coa curta movéndose como se estivo movendo, xa podemos falar efectivamente unha perda dun fillo e a min, bueno, pois non sei por que me saen estas historias, supoño que por ter dous fillos, por ter pasado ese medo de cando estás mirando o seu teu neno, pois recén nacido respiras, está ben, eses medos irracionais que temos todos os pais, pois digamos que de alguna maneira estaban petando na miña cabeza case despois de rematar a Holy Night, estaban batendo todo o tempo e saiu 3-1, historia, pois, vamos, que che fai pasar un mal rato, pero creo que tamén che fai, pois, sentir e pensar. Quédanos moi poquinho tempo, 1 minuto, e eu non quero que te vayas sin que me fales dos proxectos futuros, porque eses medos xa pasaron, Holy Night está estrenada, iremos ano que ven aos Goya seguro. En que outras cosas andas metidas? Un proxecto con Vaca Films, outra curta que tamén estreastes? Sí, agora mesmo os proxectos así máis inmediatos está, bueno, pois o proxecto con Vaca, teño un par de guións con eles, un para facer outro director e outro para facer eu con eles, vamos, que cruzando os dedos para que eso vaya cara adiante. E por outra banda, teño tamén, pois, nada, a sorte de producir a curta da miña parella Olga Osorio e Restar, que estamos aí en fase xa de talonado, música con Sergio Moure e o son con Jorge Colado, vamos, traballando arreo para que, vamos, a finais do mes que ven, eu creo que xa estamos restarteando. Traballando a tope, Juan Gariñanes, grazas por vir. Anda tamén por aí un videoclip de Escuchando Elefantes, moi bonito, por certo, de Garden Roads, que tamén é túa. Gracias por vir. Grazas vos. O ano que ven volvemos a falar cando esteamos nos Goya, vale? Cando que idades. Veña, nós temos que marchar, e marchamos cunha secuencia precisamente do cinema galego que non deixa de xirar. A esmorga imparable nos cinemas de Galicia con 9 semanas en carteleira. Compite tamén na sección oficial do Festival Internacional de Cine e Artes Escénicas Gay Lesbo Trans de Bilbao, que arranca o vindeiro 26 de xaneiro. Quedades cun dos momentos máis altos desta película de Ignacio Vilar con participación da Televisión de Galicia. Vémonos no vindeiro Zigzag con máis cultura, que tamén pode ser centrífuga.